Moi boas. Último día do ano, toca correr as tradicionales San Silvestre, pero antes, este será a miña carreira 400. Xa hai carreiras aí nas pernas. Vou participar na San Silvestre de Silleda, que non será a última carreira, xa que dentro dunhas horas estarei participando noutra. Hoxe percorrido de 6 km, que cambia respecto aos últimos anos, a ver que tal está. Xa nada, xa quedan 20 minutos para sair, así que vamos a apretar a ver hasta onde damos chegado. Por favor. Así que, por favor, todos más arriba. Ahí está. 3, 2, 1, ¡adelante! Descubrirles el hielo. Patinaje artístico. Pois ata aquí o que foi a San Silvestre de Silleda, con vitoria para Marcos Oro en 17 minutos e 45 segundos e Patricia Varela en 21 minutos e 26 segundos. En canto ao meu resultado, acabei noveno e non había categorías, con un tempo de 19 minutos e 31 segundos, a un ritmo de 3,36 o quilómetro. Apretouse ao máximo e foi ata onde din chegado, bastante nivel neses primeiros postos, xa que dende a saída o primeiro xa se escapou e despois formouse un grupo por detrás, pero non conseguín chegar a él para intentar pelexar por algún posto máis. As sensacións foron bastante boas, pero co que non contaba era con tanto frío. De feito, deixei a camiseta térmica na casa porque pensaba que ás 12 xa faría calor, pero nada. Creo que estábamos sobre 5 grados e a sensación térmica sería menor, porque en carreira o aire que se respiraba estaba conxelado e notábase moito no peito. O percorrido saía dende o concello e percorreríamos todo Silleda, cun circuito bastante rápido, sen apenas subidas, onde a máis dura estaría na saída do recinto da Semana Verde, porque xa toca na parte final e vas pensando en chegar á meta. A distancia polo reloxo foi de 5,4 km. O prezo por participar era de 5 euros
E os puntos positivos, pois boa información da carreira, zona para aparcar preto da meta, avituallamento final completo e tamén había chocolate quente con churros, que co frío que facía sentaron de maravilla, duchas no polideportivo César González Fares a 400 metros da meta, sorteo entre os participantes, agasallo deste quentador de cuello, que xa usei na carreira porque morría de frío. E os puntos a mellorar, pois sei de polo menos un dos corredores que se equivocou nun punto. Eu tamén tuve en dúbidas noutro punto, polo que igual hai que revisar un pouco a marcaxe do percorrido, igual poñendo algunha marca no chan ou así, pero polo resto todo perfecto. Moito mellor que os últimos anos e tranquilamente pode converterse na San Silvestre referencia do Deza. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.